Nesta práctica imos determinar o grau alcohólico dun viño. A primeira parte da práctica vai ser facer unha destilación. A destilación é unha técnica que nos permite separar sustancias que teñan puntos de ebulición diferentes. Imos proceder a facer a destilación preparando a montaxe. Para iso temos aquí unha manta calefactora. Nesta manta calefactora colocamos un balón de 100 ml. Axustamos o balón cunha pinza. Imos engadir 100 ml de viño coa dun funil. É conveniente engadir un prato poroso para evitar que haxa saltos de líquido durante a efervescencia. De seguido colocamos a cabeza de destilación e un termómetro coaxuda axuda dun adaptador. Na tubuladura lateral da cabeza de destilación unimos un refrigerante. A parte inferior do refrigerante poñémoslle un colector que diriximos cara un matraz Erlenmeyer onde imos recoller o produto da destilación. É conveniente axustar ben e asegurar a montaxe, cando comprobemos que a montaxe está firme, pois procedemos a encender a manta calefactora e máis a abrir a villa de auga. A auga entra pola parte inferior do refrigerante. Esa é pola parte superior. De tal xeito, que nesta zona do refrigerante sempre vamos a ter unha zona fría. Nesta destilación estamos arrastrando todo o alcohol que contiña o viño. Como a diferencia de temperaturas entre a temperatura de ebulición do alcohol e a da auga non é moi elevada, en realidade o alcohol tamén vai ir arrastrando a auga porque se está formando unha mestura azeotrópica. No balón de reacción, iso sí, o que quedan son os sucres, os taninos e outros componentes do viño que podrían afectar a súa densidade. Mentre se está desenvolvendo a destilación, a temperatura do termómetro manténse constante. Temos que estar destilando hasta que teñamos a seguridade de que todo o alcohol que estaba inicialmente no viño, pois pasou ao matraz Erlenmeyer. Para ter a seguridade de que pasou todo ese alcohol, esperaremos a ter uns 60 ou 70 mililitros recollidos. Cando a temperatura suba do termómetro aos 100 grados centígrados, teremos a seguridade de que todo o alcohol que estaba inicialmente no viño foi xa destilado e estaría destilando en ese momento auga. Este aceótropo inicialmente tiña unha maior fracción de alcohol e unha menor fracción de auga. Conforme este progresando a destilación, a fracción de alcohol vai diminuindo e vai aumentando a de auga, ata que finalmente todo o alcohol que tiñamos no balón pois pasou para o matraz Erlenmeyer. O proceso de destilación é o que se utiliza, por exemplo, para a caña ou aguardente. Nese proceso destílase o bagazo para separarlle, para extraerlle todo o alcohol que contiña dentro do bagazo. As primeiras fraccións desa destilación son fraccións moi, cun contido alcohólico moi elevado, pero conforme vaya pasando o tempo, cada vez o contido alcohólico vai diminuindo e se se estende demasiado o tempo, se se aproveita demasiado a pota do bagazo, finalmente vai a tamén eh, destilar unha parte de auga. Entón, o contido de alcohol va, desa caña, desa aguardente, vai diminuir. Cando xa sabemos que todo o alcohol pasou ao, a este colector, pois recollemos a mestura hidroalcoólica e pasámola a probeta. Temos que seguir engadindo auga ata os 100 mililitros, que era o volumen inicial de viño. Tiñamos inicialmente 100 mililitros de viño con unha cantidade de descoñecida de alcohol e agora temos 100 ml dunha mestura hidroalcoólica coa mesma cantidade de alcohol que tiña inicialmente o viño. Temos que deixar a refriar a mestura hidroalcoólica un pouco e despois medimos cale a súa temperatura coa xuda dun termómetro. Procedemos entón a medir o grau alcoólico utilizando un alcómetro. Un alcómetro é un densímetro que está calibrado para dar a medida en grau alcohólico. Os graos alcohólicos aparentes que se leen é de 14 graos. Lemos 14 graos, medimos 14 graos alcohólicos aparentes. Pero temos que facer unha corrección a 24 graos centígrados. Entón, temos que facer coa xuda da tábua unha corrección desos de 14 graos alcoólicos aparentes para restarlle 0,94, o que nos dá un grao alcohólico real de 13,06, que é o grao alcoólico que tiña este viño.